Hola, soy Miriam Ribado Mar, soy pintora debuxante y tengo un proyecto de ilustración, complementos alrededor de la cultura galega que se llama Deica Creaciones. A Lolita descubrina a través de Isaac y Camilo, sobre todo a través de Camilo, porque cuando fixen o cartel de ascensión quería que tuviera un aire a esos carteiseus modernistas. Entonces fue cuando busqué más obra suya. Ahí atopeime que tenía una irmá que también era pintora e ilustradora y algunas obras de él. Luego pasó a formar parte de mi vida cotidiana más a menudo porque me asallaron unas libretiñas en sacauntos en homenaje a ella. Tenía una foto, una portada, después una ilustración y un textiño sobre ella. Y la verdad es que estaban siempre por ahí, las libretas de Dores. Después de estos días atrás, o que fue a llegarme a los textos, entrevistas da revistas da súa época, a verdade que foi un pouco así, un pouco desagradable, porque tiñan como un ton condescendiente, paternalista con ela, e non podo con ese estilo así rimbombante, de cousas como de fragancias de feminidade, gentil muñeca, palpitaciones de éxtasis, cousas desas así. E a verdade que me parecía que utilizaban un pouco o tema da familia de artistas, igual para restarlle algo de mérito. Igual ela tamén o pensaba así, porque tamén insistía bastante no tema de que era autodidacta, que ninguén enseñara, que aprendera sola. E igual era un pouco por eso. Non sei. A verdade é que desfrutei moito dialogando con Lolita Díaz Baliño, porque foi un tema así extraño. Despertei unha noite desto de que non sabes por qué e quedas así entre medio dormido a media desperta, e víxome a cabeza a ilustración de la que tende unha peregrina que está así como moi tensa e dramática, e pensei que me daba unha sensación como de camiño, pero de camiño tráxico, moi fuxida, e entón quedeime aí pensando que era como moi narrativa, que tiña, facíame preguntas como de que fuxía, cara a onde. Entón pensei como ilustraría eu iso, que linguaxe utilizaría e que cal sería a narrativa. Eu utilicei de protagonista unha das persoas que forman parte dun cadro que teño, que se chama Cheira Cus, e que fuxía desa realidade distópica na que estaba cara a outra nova. Entón metínlle o pau de peregrina e o típico chubasqueiro de peregrina tamén. E nada, despois uns días máis tarde, a hora de materializalo, eu quería recalcar moito ese tránsito dunha realidade a outra, de pasar dun escenario así máis tráxico e dramático cara a algo no que está todo por construir, como saírse dos marcos, por eso ese tipo de composición, e a mestura entre materiais e técnicas. A verdade é que penso que quedou algo modernista, un pouco, inda que fora polo feito da simetría, do xogo entre a figura e o fondo, e tamén no orgánico das formas do fondo. A verdade é que estuvo moi guai facelo.